vida, que coincide cun dos millores momentos para nós, porque entra neste plató a grandísima Eva Iglesias. ¡Ay, Manueliña, Dios mío! ¡Que se nos foi Bernardino, Dios mío, que se nos foi! Non somos nada. Bueno, fíxolle Dios mil favores, deixou ir, podía ser peor, tamén xo digo. Sí, podía chover. Sí. No, pero podía ser peor porque ti imagínate que o teu home fora un Terian deses. Sabes o dos Terians? Sí. Imagínate, eu tiña un veciño que ele era Terian e cando morreu dicía que quería que o enterraran nun cementerio de cans. A ver, obviamente nadie lle fixo caso, pero sabes onde o enterramos? Nunha caixa de zapatos na horta. Non somos nada. Que dixestes? Non somos nada. Que sí, que xa sei, que xa non, que non somos nada, xa o sei. A ver se veñen os da funeraria dunha vez. Moi buenas, acompaña a familia, hai que alegrarse, hai que ir para diante. Xa hai máis de chamorrebote. Bueno, vamos co tema da... Este que é? Bernardino Bouzas Rei, non? Sí, señor. Bernardino Bouzas Rei, B.B. King. Bernardino Bouzas Rei. Para incineración, non? Sí. Son eu o encargado. Nós somos Sigue a- igual, Non hai melloría, está igual que... Non se nota a melloría de nada. Acompaño no sentimiento, primeira cousa, e teñen café na máquina, a un euro e medio. É bon café, A familia somos nós. É viuda. É Eh? viuda. No, eu son a sobrinha, ela é a viuda. A é a viuda. Perdone, que vinha como a vinta afectada. Bueno, porque ela ainda está en shock. Sí, está jodida, pero leva o abrigo de bisón. Pero bueno, non pasa nada, pero non ten nada que ver. Non digo que non lle quixera, oye, que eu... Aquí vese de todo, pero o ouro levo todo encima. Non lle meteron na caixa nada. Dios mío. Ai, como conozco eu a bichería. Ai, Dios mío. Non digo nada, non digo nada. No, digo que usted estará aquí para coordinar o sepelio Sí. do difunto, non para... Vamos para lá. Ben, vamos. Xa. Está todo listo. Sí. Está todo listo, Vale. nada más que ahora é fuego. ¡Fuego! No. Para. Son bromas que lle metemos. Fuego. Quere que lle... Van querer ver o... Que? Si van querer ver a incineración. No. No. Fiámonos de vostedes completamente, non queremos velo, gracias. É unha cousa preciosa de ver, Eso se non vicheron que é unha cousa preciosa. Nos metemos ali no forno e depois nos poñémoslle unhas imágenes que se ve a Costa da Morte. Ves a Costa da Morte toda, vese de fondo ali unhos mariñeiros botando un aparello e empeza de repente o coro da Escuela Naval de Marín a cantar en la arena. Precioso. Pero precioso de ver. Unha cousa, digo yo, de verdad, preciosa. Para min algo precioso é Can Llamán, por exemplo, Tamén. pero igual temos É conceptos distinto, distintos do que é ser precioso Pero algo. si non viron nunca, é algo que hai que ver Non unha vez na queremos vida. velo, non queremos velo, Pues gracias, nada. de verdad. Pues nada, vamos por él. Vamos a dar como a vitrocerámica. O 8. Vamos a poñer o 8 para que leve pouco tempo, non? Para que vaya máis rápido. O sea que non están todo. Tú podes poñer ao 5, que medio fuego. Poderíamos ter proceder dunha vez á incineración? Gracias, de verdade. Teñen lío, que?
É que o meu fillo sale ás 5 de cara, te teño que ir recollelo. Vale, Gracias. Vamos alá. Xa está indo ao forno, mantén calor do outro, do de antes. Pero as cenizas non lle pode quedar unha pouca do outro, pero non vai notar no medio, non se nota. Que vai todo remexido e non pasa nada. Vale, apure. Vai moi picado todo. Sí. Bola, sí, veña. Bueno, se va el caimán. Madre mía. Que tío máis pesado, verdad? Arre Dios que tíamos que ver a incineración. Que montan unhas películas. Eu dixo unha cousa, tía. No meu enterro, que me tiran nun punto limpio e listo. Non quero nada desto. Que tal? Xa está. Son o de antes, que estuvo antes aquí. Xa está. Sí que foi rápido. Houve un problema. Que pasa? Me di cuenta, pero o compañeiro que leva o tema de incineración está en folga. Pero pódese poñer en folga un incinerador. Un incinerador é unha persona tamén, é un cidadano, ten dereitos como a usted como a mí. Home, así. Claro, E que reivindica, si se pode Non sei saber? que reivindica, el dice, é que estou moi queimado. Teñolle que dicir que me parece unha auténtica vergüenza que nunhas pompas fúnebres o incinerador se poña de folga, porque a persona non elige cando morre. Cando se morre, morre e Bueno, punto. pero a folga é un dereito que ten todo o mundo. Eso está amparado pola lei. Ten dereito á folga, o que planta lume está en folga, que lle Pero parece? vostedes non están cumprindo a lei. Como que non? No, porque se estuveran cumprindo a lei habería uns servicios mínimos. É que me dice que hai servicios mínimos. Así? Ah, bueno. Bueno, pues menos mal. Sí, hai servicios mínimos. Sí. Pódelle queimar un pé. Un pé, dice. Pero que Son está servicios dicindo, mínimos. animal? Que está dicindo? A soplete, sería a soplete, Como os cochos cando é pa, sabes, cando os mata. Cheira un pouco, pero o resultado é bueno, igual non ten por que haber Vamos a problema. ver, non hai outra persoa en todo o tanatorio que poida incinerar a meu tío? É que ele é o único que ten o carné de manipulador de alimentos. Ele é o único... Para queimar, ele é o único que ten permiso de queima. Pideuselle ao Concello permiso de queima, hoxe, entonces ele é o único. Mala suerte. Cando veñen todas xuntas. Pois agora coincideu así, coincideu... Bueno, pero entendo que usted saberá encender o forno. Eu sei encender o forno, Bueno, pero eu non podo queimar a naide. Eu despois non durmo. Non durmo porque traballo a cabeza. A ver se non estaba morto de todo, estou toda a noite non durmo, con eso. Non lle podo queimar. Xa me dirá que facemos, terá que darme unha solución. Que facemos? Ahora mismo non se me ocurre nada, eu que sei. Un momentillo, espera un pouco. Veña agora un momento. Se va el caimán. Madre del amor hermoso. Pero este tanatorio parece a casa dos tonechos. Eu tiveches cousa igual alguna vez? Non somos nada. És pesada tamén, ti, O peor é que vai salir o meu fillo de karate e como non me vexa ali, vai pegarlle ao primeiro tipo que pase por diante, vas a ver? Cas coñas. Tranquilidade. Escóitenme a ver se lles gusta a solución, se non lles gusta, cancelas. Non creo. Pero eu estou buscando solucións. Quen é? Este é Chema, o da panadería daqui ao lado. Chema, Non sei. panadeiro. E que fai aquí un panadeiro? Contolles. El xa a fornada xa a fixo. O pan está todo listo. Pero o forno da panadería sigue mantendo temperatura aínda. E falei con el e el dice que non lle importa meter ali o bicho. Hai temperatura... A ver, pero estamos mal da cabeza todos. Como vamos a queimar a meu tío nun forno de pan? Non só facemos pan, tamén asamos la costa.
É verdad. É verdad. Creo que estamos perdendo o norte completamente todos ahora mismo. A sala conta... non é, o noso é gas, este é leña, É forno de leña, A leña non lla cobro, E dalle un sabor que non lle dá o gas, O sabor dalle outro. Tamén tardaría o millor... Levará máis tempo, tardará máis que o forno noso, non? Unhas 12 horas, 12 horas, 12. Porque vaise facendo a forno de leña medio, entón queda por fora tostado e por dentro ainda sale o hueso, e queda medio crudo. Sí, sí. Sí. Desfaise na boca. El vivo al hoyo, el muerto al bollo. Sí, isto non hai... Pense, non se queren, porque é unha cousa que tamén entendo que... Vamos a ver, non vamos a meter a meu tío no forno da panadería e facelo como un cochinillo ao forno. Non vou pasar por aí, vale? Levámolo pa outra funeraria. Tráame o... Outra funeraria teñen o mesmo problema que nós. Están os queimadores, están de folga todos, e as outras funerarias está todo igual. Aparte hai piquetes. Hai piquetes de funeraria? E os piquetes dos incineradores son mortales. Eu aviso. Pois non sei, pois eu quero levar a meu tío daqui. Faga algo ou tráiame, non sei. Tráiame a meu tío, por favor. Traémolo ahora mismo. Gracias. Sí, porque se non traemos, digo unha cousa, el non ven, Pois... Xa yo... Digo yo como o sinto, Pois, se fai favor, tráiamo aquí. Venga, vamos. Vámonos, Julito. Venga, vamos para. Para. Julito, marchou. Levasme tú no coche, que eu non trouxen. Vale. Estou pensando en unha cousa, non poden levar. A quen? A meu tío? Por qué? Porque xa cerramos o forno. E ao cerrar, agora non se pode abrir. Porque é como cando acaba a lavadora. Hasta ten que pasar un tempo, senón non se pode abrir. Oye, un aplauso para a viuda, por ejemplo. Bueno, hoxe temos un invitado así de grande. Invitadazo. Dios, non se movan de aí, vanse